Tres parcelas na Parda, Tafisa e Valdecorvos acollerán novas promocións de vivenda pública en Pontevedra. Hoxe o presidente da Xunta e o alcalde da cidade asinaron a cesión gratuita destes terreos, que até de agora eran de titularidade municipal. Casi non vai de cores políticas, vai de darse conta de que isto é unha necesidade e que temos que colaborar entre todas as administracións. Aquí hai que decir que temos unha especial colaboración. Hai que recoñecelo e así podemos traballar. A Xunta construirá nestas parcelas 118 novas vivendas de promoción pública. Sumaránse a outras actuacións desenvolvidas na cidade, que inclúen xa 132 vivendas entregadas e 182 en marcha, por un total de 432 vivendas públicas neste ámbito urbano. Vai haber un incremento da oferta pública da vivenda que todos esperamos que garantice a contención. Vamos a ser sensatos, a contención do precio, e se pode ser que baixe un pouco porque as cifras de compra de vivenda actualmente en todo o Estado, en todo Galiza e en Pontevedra tamén, supera un pouco as posibilidades de unha persona xoven. O acordo de hoxe supón avanzar no obxectivo marcado pola Xunta para esta legislatura, duplicar o parque de vivenda pública existente en Galicia. Temos ese obxectivo de facer doblar o parque público de vivenda da Xunta de Galicia nesta legislatura, pasar de 4.000 a 8.000. Este é un bo exemplo de que podemos logralo se temos a colaboración como estamos tendo co Concello de Pontevedra. A mobilización de solo público, a rehabilitación de vivendas existentes e a posta en marcha de programas como que permitirá destinar ata 16.000 euros por vivenda baleira para a súa adecuación e saída ao mercado de alugueiro son algunhas das medidas nas que, segundo Rueda, se basea o modelo de política de vivenda da Xunta de Galicia.